Hola, boa tarde, Carlos. Que tal? Hola, moi boa tarde, Anxo. Que tal? Como estás? Pois moi agradecido polo convite. En primeiro lugar, e moi feliz, claro, de estar aquí. Ves dende unha cidade maravillosa, preciosa, non? Sí, de Lisboa, aínda que nesta semana é unha semana branca lá en Lisboa, entón aproveiteina para facer actos polo país. Este é o meu oitavo acto desde antonte. Non, noveno, noveno, é o noveno, é o noveno, é o noveno, é o Xa perdiste noveno. a conta. Ando, sí. Acordei en Vilalba, fun para Palas, Vilamarín e agora aquí. Moi Oxe. ben, moi ben. Bueno, pois o primeiro que che queríamos comentar dende Aula Castelao, que estamos gozosos, maravillados de poder contar contigo, Eu con moi vos. agradecidos de que aceptaras o noso convite para este 40 aniversario da Aula Castelao. Se che parece, procedo á presentación así máis formal, Moi vale? ben, moi Sí? ben. Perfecto. Bueno, Grazas. pois como xa saben, temos hoxe connosco esta tarde, desta sexta feira, a Carlos Callón. Carlos Callón, que é filólogo, entre outras moitas cousas, escritor tamén, investigador, naceu en Ribeira e fixo no seu día estudos de filoloxía galega, portuguesa e filoloxía románica. Se hai algo que corrixirte, e logo corríxeme sin problema Sí. ningún. É doutor en filoloxía pola Universidade da Coruña e profesor actualmente no Instituto Giner de los Ríos, se mo respetar a pronuncia castelá, en Lisboa, Portugal. Se pensamos en Carlos Callón, a min a primeira idea que me ven sempre, loxicamente, unido directamente coa Mesa pola Normalización Lingüística, da que foi presidente entre os anos 2002 e 2014, inda que hoxe en día, como non debía ser de outro xeito, claro, é o seu presidente de honra. Creou ou colaborou na creación dunha biblioteca moi curiosa, que é a primeira biblioteca virtual galega. Tamén traballa no grupo de pesquisa e investigación Graal, que pertence á Universidade de Compostela, a Universidade de Santiago. No seu momento tamén foi presidente do Comité de Estado da Axencia Europea das Linguas Minoradas, a nosa, a lingua galega. É autor dunha chea de libros, deles moi interesantes, que lle recomendo encarecidamente. Algún como Unha historia que nos pertence, a obra de Lorenzo Varela, un dos poetas da posguerra, dese desterro do que nos falaba algunha das nosas relatoras nestes días, que publicou en 2005. Pero tamén é autor de Amigos e Sodomitas, que tirou do prelo en 2011, co que obtivo o Premio Vicente Risco e o Premio Fervenzas Literarias. Como falar e escribir en galego con corrección e fluidez, que viu a luz no ano 2012. E recentemente, un que teño ademais, no que tiven a oportunidade tamén de compartillar con el, o que pasa que el de mí non se acordara, pero eu del sí, que foi, pois, na Asociación dos Premios da Crítica, pudemos darlle este ano pasado o premio á investigación, o premio da crítica galega á investigación polo seu libro, O libro negro da lingua galega, que é unha auténtica xoia. Hoxe temos o prazer, como dicía antes, de contar con el para que nos fale a respecto da nosa lingua e de outros aspectos que vai tratar na súa conferencia, no seu relatorio, titulado O galego e o tempo do inconsciente. Con eles xa lles deixo unha forte aperta e forte aplauso para Carlos Callón. Tiña que traer o xamón. Ben, moi, moi boa tarde. Estou moi grato por podermos partillar este tempo na Semana Galega de Filosofía, un proxecto tan vigoroso, tan afianzado, cuxa organización, ademais, leva o nome dun pensador agudo e orixinal que a nación nosa deu ao mundo, Castelao. A última vez que me falaron do evento, que esta semana, foi hai uns meses en Lisboa. Eu acababa de coñecer unha importante historiadora portuguesa.
Cando me presentei como galego, expresoume con admiración o traballo anual de malla que aquí se desenvolve. Obrigado por me convidardes para poder participar desde este lado, contribuir e dialogar. E o ano que ven, que xa estarei en Galiza instalado de volta de Lisboa, espero poder estar toda a semana para poder compartillar e aprender. Séntome nesta cadeira e ben sinto aínda un pouquiño de cheiro a Freud. Precedeume no uso da palabra, á mañá, o profesor Francisco Conde, coñecedor das sutilezas da psicanálise nestes pouco máis de 120 anos en que se abriron as portas do inconsciente. As achegas freudianas produciron, como é ben sabido, unha revolución copernicana, podemos dizer unha revolución freudiana, mas para non nos repetirmos, no coñecemento do máis recóndito dos continentes, cada persoa. Non é que Freud descubrise que o ser humano é contraditorio ou que ten unha certa dimensión no fondo de si mesmo que lle é extraña, aínda que iso tamén o afirmase. O que Freud nos mostrou primordialmente, e aí está o alicerce da súa revolución, é que o inconsciente se funda na represión dunha parte da historia do suxeito. É que esas forzas que desde o consciente se queren sufocar, esquecer, proscribir, sempre acaban por voltar, dun xeito ou doutro, e non de acordo coa lógica do consciente, quen nos dera. Aspiras a expulsar o sintoma pola porta, el infiltrase pola xanela. A noción de repetición é, por iso, un dos eixos da psicanálise. Lacan enfatiza no seu mítico seminario 11 que un dos 4 conceptos fundamentais, a repetición, xunto co inconsciente, a transferencia e a pulsión. A min, a verdade, o que me sorprende é que haxa quen negue que a repetición existe, sexa na vida dos suxeitos, sexa na biografía dos povos. Abonda con abrir ben os ollos para comprobala. O tempo existe, ben o sabemos. Mesmo así, se somos un pouco conscientes do noso inconsciente, decatámonos ben de que hai unha certa dimensión de cada suxeito que é allea á pasaxe do calendario, á marcaxe do reloxo. Un vello é un rapaz que se ve no espello e que se pregunta que foi o que aconteceu. Esta cita, que eu pensaba que era de Oscar Wilde, mas que non dei localizado, por máis que a googleei, coido que resume moi ben iso. Hai unha parte de todas e de todos nós que sempre, sempre, sempre está fora de tempo. Dentre todos os flashes que conforman as nosas memorias fluidas, fragmentarias e perseverantes, debemos destacar aquelas lembranzas que de ningún xeito se deixan segurar polo esquecemento. Aquelas que podemos querer botar pola porta e que sempre voltan, tal vez pola xanela, como dixemos antes, mas que tamén poden franquear brutalmente aquel mesmo umbral que se lles bloqueaba. Esas lembranzas inesquecíveis son as lembranzas traumáticas. Existen individualmente, ben o sabemos. Non precisamos nin fechar os ollos un bocadiño para que nos veñan ao pensamento a cada unha e a cada un aqueles segundos de vida que perduran en nós aínda hoxe, por moito tempo que pasase. Puideron pasar anos, e aí os temos, inesquecíveis, nese día que tanto importa, nese momento que cada un e cada un sabemos, en que aconteceu o que non debía acontecer. En canto, tal vez, curiosamente, lembramos ese momento inesquecível, se cada non lembramos o que almorzamos esta mañá. Mas as lembranzas traumáticas tamén se encontran nas vidas colectivas, nos povos. E voltan, en boa parte, porque non se conseguiron simbolizar, porque non se puideron dixerir. Non puideron conseguir un espazo que lles fornese sentido, que permita facer cicatriz. Un psicanalista galego que xa participou tamén hai uns anos na Semana Galega de Filosofía, Manuel Fernández Blanco, resumiu-no cunha frase excepcional: só se pode esquecer o que se lembrou. Só se pode esquecer o que se lembrou. Reteñamos a idea.
que o mellor para esquecer e lembrar vivímolo tamén nas nosas carnes en calquera proceso de loito, non é? A volta unha e outra vez na nosa memoria, de forma tan certamente saudável como profundamente dolorosa, até que somos capaces de continuar a vida. Continuamos doutro xeito, non igual, mas do lado da vida. Esta frase, só se pode esquecer o que se lembrou, escribiu na Manuel Fernández Blanco como explicación do funcionamento mental individual que tamén é válido para o colectivo. De feito, o artigo en que a plasmou era sobre a memoria democrática fronte ao franquismo. Cito outro fragmento do seu texto. A restitución é un acto de saúde mental individual, familiar e social. Sí, tamén social, porque a lógica colectiva é idéntica á individual. Isto explica que as sociedades poidan sofrer colectivamente traumas, culpas e vergoñas. Traumas. Culpas. Vergoñas. Vergoña. Que importante palabra. Non sei se sabedes que o proceso polo cal a lingua occitana foi subordinada recibe exactamente ese nome, chamase exactamente así, a vergoña, escrito con NH, que é a forma histórica de grafía galego-portuguesa, que na actual norma oficial do galego se escribe, oxalá, temporalmente, con ñ. Mas ese NH procede da escrita dos primeiros trovadores, os trovadores provenzais, os trovadores galego-portugueses. A vergoña é o proceso histórico polo cal se humillan os falantes da lingua occitana, en especial os meniños e as meniñas, para lles facer ver que o idioma da súa familia, da súa contorna e do seu pobo non serve, que deben pasar para a lingua do amo, para unha lingua que lles anuncian, xa veremos se é verdade ou non, que non porta o estigma. É o proceso de lingüicidio, de asasinato da fala que representa un pobo, que cohesiona a quen está e que une con quen xa estivo e con quen ha de vir. A vergoña é un tabú. E entre nós, que acontece coa vergoña do galego? Convidástesme para estar aquí, sobre todo por último traballo que publiquei, do que falou Anxo, o libro negro da lingua galega. Non vos asustedes ao ver as dimensións do libro, en realidade é só un resumo. Se fósemos coller a historia da represión lingüística en cada unha das vosas familias, daría para un libro moito máis gordo que este. Este é só un resumo, con datos, con historias, con testemunhos, mas en realidade é só unha antoloxía. Nel recollo efectivamente unha escolla de casos de prohibición, censura, represión e mesmo violencia física contra a fala natural de Galiza ao longo do tempo. Na súa introdución explico que, aínda que a obra teña máis de 700 páxinas, non deixa de ser iso, unha selección da parte visível de entre todas as proscricións, limitacións e ataques contra o galego que existiron e que existen. Como dicía, se quixermos rexistrar de xeito detallado tan só as historias que lles teñen acontecido coa lingua ás nosas familias desde a xeración das nosas avoas até hoxe, daría para un libro moito máis volumoso. Isto é unha metáfora. É que Banxo Levante é outra metáfora. Non chegan as páxinas, de feito, para contar todos os eclipses, calumnias e furias. O libro suma un pouquiño máis de 80 presentacións no ano e medio que leva na rúa. Vese que algo de sede hai para coñecer e entender mellor por que estamos como estamos. Neste intervalo, en varias ocasións, nas redes sociais, en entrevistas, en varios dos actos, comentouse que, aínda que podía estar ben coñecer o negativo, xa chegaba de falar sempre das cousas ruins, que había que ver o lado bo da vida. Always look on the bright side of life. E non a subiu, mas como cantaba Brian, en canto se resignaba á morte na cruz. Algúnha vez repliqueilles estas voces coa mesma frase que Castelao cando lle preguntaban por que teimaban representar os problemas de Galiza na súa arte. El dicía,
é que non teño vocación de estupefaciente. Mas hai outro elemento obxectivo que quero destacar. Anímasenos a que deixemos de falar do mal que van as cousas, non vos queixedes tanto. Cando este é o primeiro libro que se publica que fale do tema monográficamente. O primeiro. Digo con humildade, mas tamén con enorme satisfacción por poder cooperar, axudar nesta causa comunal. É o primeiro libro que fala da historia da represión do galego e xa parece moito. Ainda digo máis. Por volta das súas páxinas desenvolveuse unha pequena, mas intensa campaña que foi tamén o primeiro proxecto dunha institución pública para explicar a historia do silenciamento do galego, con vídeos, por exemplo, da TikToker Sara Secorrial, con materiais impresos diversos, vou deixar aí uns adhesivos aí na entrada que podes despois coller, visitas guiadas por algún dos espazos emblemáticos, por exemplo, fixémola aquí en Pontevedra, dos espazos emblemáticos onde aconteceron estas cousas. Non é hipérbole. Pode haber máis iniciativas, e fago votos para que así sexa, mas nunca antes unha institución dedicou algúns esforzos, por menos que fosen, a este propósito dunha forma central, organizada. Este apoio de algunhas administracións chegou, iso sí, xa nun segundo tempo. Coido que é importante notalo. O libro, para ben ou para mal, escribino cando puiden. Cando me era posible roubarlle tempo á familia, ás amizades, ao mozo, ou a tantas militancias como nos reclaman neste mundo ás avesas. Cando era quen de me enclaustrar en fins de semana e vacacións, o confinamento axudou un pouco. Algo de boa había que tirar de todo o ruín. E xa que nesta semana se fala do tempo, esta dimensión do tempo tamén é importante. Eu solicitei unha axuda pública para me poder centrar de vez, polo menos un par de meses, no libro, mas foime convenientemente denegada. Convenientemente quer dicir casiquilmente denegada. Ben sei que fai serie con como se teñen que realizar en xeral as pesquisas sobre a historia e a cultura da Galiza. Bon, este é só un resumo das dificultades, de algunhas dificultades, que provocaron que a publicación demorase significativamente, mas que non puideron impedila. En fin, queren que pasemos páxina e que deixemos de falar da historia da vergoña. Eu, como todas as persoas con sensibilidade polo galego ou pola diversidade humana, súmome esa intención, pasemos páxina, ese é o horizonte. O que acontece é que só se pode esquecer o que antes se lembrou. Só poderemos pasar páxina se antes trouxermos á tona as vivencias, se conseguirmos botarlle luz, polo menos algo de luz, que as faga comprensíveis, que as dixeramos. Con certeza non é un libro que nace do nada. Hai unha historiografía importante sobre o galego, a máis sólida historia da lingua galega de Ramón Mariño Paz, xa pasa do cuarto de século. Realizáronse estudos sectoriais de grande relevo, por exemplo, os de Sabela Rivas sobre o ensino. Houve un feixe de investigacións puntuais que cavaron na terra dura para nos mostrar vestixios dun pasado que se nos negaba mesmo ver. Alén de continuar a escavar noutros arquivos e procurar testemunhos adicionais en primeira persoa, o meu labor foi, sobre todo, unir todos estes puntos. Antes comentei un trazo que non é menor. Podería facerse un libro negro da lingua galega de cada familia de Galiza. Iso dá a dimensión do problema. Todas as familias de Galiza se parecían en que o galego era a lingua inicial, mas cada unha foi no perdendo ou resistindo con el o seu xeito. Se me permitir deso xogo co coñecido inicio de Ana Karenina sobre as familias tristes e as familias felices. A maior perda de falantes do noso idioma estáse a producir agora, neste tempo de autonomía, de autogoverno formal, aínda que moi limitado. Lin escoitei moitas veces, demasiadas, a pregunta de por que o galego se perdía agora que se ensinaba nesta lingua. É curioso o fantasma. Onde e cando se ensina en galego desde a morte do ditador? Xa non me quero remontar aos primeiros anos da transición e da restauración borbónica en que continuamos,
os casos de profesorado e alumnado represaliado tamén aquí en Pontevedra, nin outras dificultades do pasado recente, por moito que aínda reverberen. Pensemos no presente, onde hai un decreto que prohíbe o galego en varias materias. Observad este dato oficial. Na Facultade de Medicina que hai en Galiza, hai 12 anos a porcentaxe de galego declarado na docencia, e sempre se declara máis do que é, o declarado era 6%. Hai 12 anos. Hoxe, o resto dos datos que vou dar son doxe, 2%. Son os declarados. A práctica docente é inferior. En farmacia, hoxe, 6%. En enfermaría da Universidade de Santiago de Compostela, con todo o peso que ten para o contacto social, declarado 3%. Hai facultades no actual curso en que, segundo se recoñece a propia Universidade de Santiago de Compostela, todos estes son datos oficiais, a porcentaxe é 0%. Hoxe. Por exemplo, en relacións laborais de Lugo, 0%. Vistos os datos, o extraño non é que se perda o galego. O extraño é que aínda exista. Se damos por boas as últimas estatísticas oficiais sobre o uso do galego procedentes do Instituto Nacional de Estatística, 35% das conversas en familia son sempre en galego, 29% coas amizades e 24% no traballo. Onde os datos están peor, non vos vai sorprender, é na xente nova. Xa sei que non trai unha novidade. Segundo estas mesmas cifras oficiais, 18% da rapazada menor de 20 anos fala galego sempre coa súa familia e 17% frecuentemente, aínda que o agochan coas amizades. Un de cada 4 menores de 20 anos que fala galego na casa non o usa cos seus amigos e coas súas amigas. Aínda hai que convidar a sair do armario lingüístico. Hai moitos armarios por romper. Este é o nivel de vitalidade máis baixo do noso idioma na súa milenaria historia. E ben sabemos, ademais, que é unha media e que a situación é moito, moitísimo pior en varios espazos do país. Podemos sair do teatro principal en que nos encontramos, non? E por a orella un pouco, e non fai falta irmos a ninguna estatística. Mas se dermos por boa a cifra oficial de 18% de rapazas e rapaces que falan en galego na casa, quero preguntar o seguinte. Estou collendo a porcentaxe máis baixa, no grupo de idade máis baixo. Para cando 18% de radio en galego? Para cando 18% de televisión en galego? Para cando 18% das estreas de cinema en galego? Para cando 18% de galego nas estantes das librarías? Para cando 18% da publicidade comercial? Para cando 18% do galego no ensino en todas as súas etapas, desde a educación infantil, onde está barrido nas cidades, até a universidade? Para cando 18% de etiquetaxes en galego? Para cando 18% de tensión sanitaria en galego? Para cando 18% de galego en sectores tan importantes como a Axencia Tributaria, a Dirección Xeral de Tráfico, as diferentes policías, varias non permiten presentar ninguna denuncia en galego a través de internet, a Administración de Xustiza, o Poder Militar? Para cando 18% de galego nos xornais e revistas, mesmo nos que reciben ajudas públicas supostamente para promocionar o galego e que mesmo prohíben as entrevistas no noso idioma? En abril de 2024, así o coloca no seu libro de estilo. Para cando 18% de empresas de servizos básicos como a telefonía, aseguradoras, o gas, a luz, van ter unha atención telefónica que nos entenda e atenda na nosa lingua? O extraño non é que se perdan falantes. O inagardado é que o galego viva. Iso sí que é o grande misterio. Ese é o grande misterio da lingüística do galego. Podo continuar con estas anáforas e troando as mesmas cuestións sector a sector até que chegue mañá ou até que chegue a semana de filosofía do ano que ven. Hai oasis no medio do deserto, con certeza que os hai, Hai que recoñecelos e aplaudilos. Mas a verdade é que a aridez, mesmo a esterilidade máis absoluta e implacável, continúa a reinar pro galego en sectores chave da vida social. Non nos enganemos. O idioma natural deste país continúa co acceso vetado a arterias fundamentais,
49 anos despois da morte do ditador. É unha irregularidade democrática. O mantra tan arroupado polo PP de que se abandona o galego porque a xente non o quere, a pesar de que se ensinan galego, de que quen quere fai a súa vida en galego, etcétera, etcétera, todo iso de que a culpa é das familias e da xente, é unha falacia que non supera o primeiro contraste. O galego perde falantes porque se negan oportunidades para vivir en galego. A partir de aí, tamén temos que ter tino con pensar que o que resta nesta situación é abaixarmo la cabeza e deixarnos ir no camiño pro cada falso. Ese fatalismo é comprensível anímicamente, mas non deixa de ser unha conclusión irracional. Primeiro, porque o futuro non está escrito. E a historia ben nos mostra que os procesos non son lineares. O futuro está por facer. Houbo varias bocas agoireiras que xeración tras xeración pregoaron o inminente fin do noso idioma e se apresuraron a cantarlle os responsos. Está llamado a desaparecer, el dialecto ha desaparecido, que huye, que se esconde, que se fusiona, se bastardea, se muere, un paso más e la lengua gallega desaparece. Todas estas frases que acabo de ler son do século XIX ou de inicios do XX, de tempo antes da creación das Irmandades da Fala. Eran profecías que obeaban persoas que xaban alá. En canto a lingua, continúa sesa en moitas bocas, en moitos corazóns. Do mesmo xeito que naqueles filmes de serie B, en que se dá por morta e sepultada unha persoa, e surte unha man vitoriosa dentre a terra remexida, non? Así a proscrita lingua B dá a sorpresa e rexorde cando pouca xente a agarda. Tan xugueirízase. Pensade nisto. Se o galego existe a pesar da súa situación de desprotección, que é o que acontecería se os resortes institucionais cumprisen o seu mínimo cometido de garantía dos nosos dereitos lingüísticos, individuais e colectivos, se se alzasen as barreiras que o limitan? Se hai 18% de mozas e de mozos que falan en galego sempre coa súa familia, con este contexto lamentável, lastimoso, que acontecería se o idioma tivese unha presenza de verdade garantida no ensino, na administración e nos medios de comunicación? A perda de falantes acelérase nestas últimas décadas, cunha política lingüística desde os gobernos galegos que tende, sobre todo, ao narcótico. Mas esta hemorraxia na transmisión entre xeracións non comezou agora. A semente do autoodio e a perda progresiva de trazos característicos do galego xa viña de moito, moito antes. Vaiamos con algúns datos. Pode sorprender, mas o documento máis antigo da península que explica como bater nos estudantes por falaren a súa lingua, encontrámolo aquí, en Galiza. Datase en 1543 un regulamento que estipula que se os alumnos da escola de gramática non usan o castelán, digo alumnos porque a metade da humanidade non tiña acceso, como sabemos, ao ensino regrado, pois se alumnos da escola de gramática non usan o castelán, deben ser golpeados coa palmeta, un infernal instrumento de madeira pensado para marcar en especial nas mans e nas nádegas. Tamén o castigo de permanecer en dexeonllos. E termina ese parágrafo. E se non, se procederá a lo máis conducente. Nesa mesma norma explícase que a tal é precisa porque los jóvenes deste reino, polo menos chamaban o reino, non como nos libros de texto de segundo da ESO, los jóvenes deste reino son sumamente bozales. Bozal, ao longo da Idade Moderna, é aquel que non sabe falar correctamente e tamén se aplicará ás persoas escravizadas que non falan a lingua do amo. Hai unhas semanas, un graduado en Historia criticábame nas redes sociais porque, segundo él, era demagóxico afirmar que esta normativa era contra o galego. Eran disposicións, argumentaba, a favor do castelán e do latín. Sutil. Non sei se as mans e os xeonllos dos rapaces afectados considerarían do mesmo xeito tanta sutileza.
Este último castigo que sin a lei permanecer de xeonllos por falar en galego está documentado desde o século XVI até os anos 70 do século XX. Preséntanse nel diversas variantes, de xeonllos sobre o chan da sala de aulas, no patio, en semento, en riba de garabansos, de millo, de favas. Unha señora, Carmiña, relatounos na presentación do libro en Redondela como mandaron permanecer desa forma diante de todas as súas compañeiras da escola. Estaba interna e unha das monxas do seu colexio achegáraselle por detrás. Que hablas? Que non se te entiende? De xeonllos tivo tamén que ficar en varias ocasións o que é o maior lexicógrafo da historia do galego, Isaac Alonso Estravís. Daquela era un rapaz, un noviso en Oseira. Ademais de se confesar periódicamente polo pecado de falar en galego, moitos outros o fixeron, como Bautista Álvarez, tivo que permanecer algunhas noites axeonllado. A propósito, fago un inciso na leitura, Isaac Alonso Estravís confesouse, non, Ave María Purísima, sin pecado concebida, hijo mío, desde cuando te confiesas, desde hace unha semana, que pecado has cometido? Pois esta semana he hablado 4 veces en gallego, ai, ate que, e sempre era, pois reza 2 Ave Marías e 7 Padre Nuestros e un rosario, eu que sei. Ate que se foi confesar todo isto, hijo mío, que tal, e dille que pecados cometiste ou que pecados cometido, esta semana hablé 6 veces en gallego. Era un cura de León que acaba de chegar e dixo, pero hablar, como desde cuando hablar en gallego es pecado? Ese non sabemos o nome dese cura, porque se soubésemos había que porlle un monolito polo menos, porque fixo pensar a Isaac Alonso Estravís e toda a inmensa obra lingüística que realizou desenvolveuse despois dese momento, non? En fin, varios que se tiveron que confesar polo pecado de falar en galego, mas tamén Isaac Alonso Estravís tivo que permanecer algunhas noites axeonllado sen se poder deitar polo grave delito ou grave pecado de falar a lingua da súa familia, da súa contorna, da súa nación negada. De xeonllos estivo aínda ben avanzados os anos 70 un mociño a quen castigaron por dicir chan e non suelo, porque moitas veces os castigos eran só por dicir unha palabra. Como un testemunho tamén dunha rapaza que viu como a un compañeiro lle mandaron borralo encerado coa lingua porque escribiu a palabra prohibida. Este rapazo que castigaron por dicir chan e non suelo aínda lle replicou a profesora nos anos 70. De rodillas poñome no chan, profesora. Sei que ela case colapsou coa pregunta. Mas os axeonllamentos non foron o castigo único. Os testemunhos son intermináveis. Lavasadas, vareadas nas mans, nas nádegas e nas orellas, unha pedra no peto por cada palabra, multas económicas, suxeitando unha moeda co nariz contra a pared durante horas, atada a unha cadeira, iso acontecía no Berbés, encerrado nun armario da aula, golpe a golpe, arrincando verbo a verbo, engadoupando con especial fereza na poboación máis indefensa, nos meniños e nas meniñas, porque a violencia lingüística foi, sobre todo, unha violencia contra a infancia. Había que conseguir que tivesen vergoña de ser quen eran, das súas familias, das súas raíces. A vergoña. A vergoña do galego. É moi elocuente o regulamento escolar na cidade de Pontevedra no ano 1796. 1796. O que lle puiden seguir a pista grazas ao traballo investigador de Lois Ovelleiro Piñón. Nel dice, neste regulamento, que o mestre non debe permitir que los muchachos usen la lengua gallega, castigando en proporción á edad al que delinca en eso, aunque sea fuera de la escuela, averiguando que sea por otros muchachos. Y si se mostrase incorregible, lo desechará. Non había só que reprimir, senón tamén que querían converter os outros nenos en perseguidores dos seus iguais, que é tanto como dicir que todos se sentirían ao mesmo tempo perseguidores e perseguidos. Desde o século XVI até avanzado os anos 70 do século XX, a violencia escolar directa por falar en galego foi algo continuado, cotián e fomentado desde o poder. Sempre houbo tamén excepcións persoais dignas de consideración, mas non pasaron diso.
non houbo ningunha etapa de esperanza para o Estado español, sexenio revolucionario, Segunda República, que supuxese un hiato nesta violencia. Dicir que comezou no franquismo é faltar por completo a verdade. O franquismo avanza militarmente desde novos graos de coerción nun lingüicidio que xa tiña raíces afianzadas. Este trauma colectivo está escasamente simbolizado. O habitual, cando lle preguntas a algunha persoa que sofreu violencia directa na escola por falar en galego, é retirarlle importancia. Dérome cunha vara nas mans porque dixen parede, mas non era para tanto, porque me estaban a ensinar. Tiraronme a comida ao lixo para que aprendese a falar castelán, mas non era para tanto, porque así axudaronme a progresar. A ver, obrigaronme a borrar unha palabra no ensalado coa lingua, porque se veía en galego. É que eu era moi burricán. Non era para tanto. Ataronme a silla del castellano, porque eu falaba galego coa profesora. Eu era che moi rebelde. Así que non era para tanto. Furabolaron a aceptación desta violencia nas mesmas persoas que a padeceron ou que viron como outros iguais a sofrían, espellándose nelas. Mas perante o seu relato, cómpre facer a pregunta. Se non era para tanto, por que deixaches de usar aquelas palabras que aprendiches coa túa familia? Se non era para tanto, por que pensaches que o idioma de teu pai non lle ías ensinar á túa filla? Os actos non se miden nunca polo relato que facemos deles. Nunca se miden polas intencións. Os actos mídense exclusivamente, por moito que nos doia, polas súas consecuencias. A nós, a todas e todos nós, ensináronnos xeración após xeración a nos cuspirmos no espello. Durante 5 longos séculos, un ano após o outro, sempre houbo nalgunha escola algunha meniña ou algún meniño de xeonllos porque se lle escapara unha palabra en galego. Sempre. A dor era punzante nas pernas, mas a calor da vergoña era maior no rostro. Esta violencia física non viña soa, senón acompañada unha violencia simbólica que era unha carga de aínda maior profundidade. Eran as humillacións, o roubo dun sentido histórico da colectividade nacional, de onde vimos, de onde ven esta cultura, mesmo a animalización. O galego sería, por exemplo, en palabras de Emilia Pardo Bazán, el aullido inarticulado de unha fiera. Na violencia física si houbo unha mudanza significativa nas últimas décadas, mas a violencia simbólica non diminuiu, senón que asumiu novas formas. Conxúgase a negación dos dereitos lingüísticos no presente coa inhibición dos datos e testemunhos que explican un dos elementos centrais da historia de Galiza, a minorización da súa lingua propia. Nada importa que haxa papéis, decretos e tratados internacionais que digan que a situación tería que ser diferente. O goberno galego e o goberno español incumpren de forma tan decidida e descarada, aínda que o discurso sea diferente, o incumprimento é decidido descarado por parte de ambos os gobernos, das recomendacións mesmo que cada 3 anos fai o Consello de Europa sobre dereitos lingüísticos. Ese incumprimento descarado destes gobernos móstranos claramente cal é a axenda oculta e auténtica. Precisamos un tempo de ollar e un tempo de comprender sobre todo este proceso tan decisivo. Quero ir cara ao final desta intervención e ir convidando o diálogo, a conversa, a partir dunha cita dos escritos de Lacan. Di Lacan, o inconsciente é ese capítulo da historia que está marcado por un branco ou ocupado por unha patraña. É o capítulo censurado. Mas a verdade pode encontrarse de novo. O máis miúdo xa está escrito con outra arte. Preguntémonos, pois, como permanece inscrita a represión lingüística en Galiza? Que restos e que marcas deixou tanta brutalidade contra o galego, contra a identidade galega? Que débedas simbólicas cargamos e herdamos polas enculares tentativas de lingüicidio? Como podemos encarar estas feridas para que libren o paso a un futuro diferente e non se nos condene a novas formas de repetición?
Preguntar tamén é simbolizar. Obrigado. Ben, temos a nosa compañera Monse aí co micro por se teñen algunha cuestión. Eu mentre se pensan xa as súas intervencións, gustaríame se me chega a súa. Ah, sí. Xa estei a miña. Bueno, trouxo Carlos pois un adhesivo que nos vai deixar aí na mesa, nas mesas de fora, van estar a súa disposición. Que, bueno, non sei, podes explicar un pouquiño en que consiste isto, porque promociona o teu libro e... Sí, no adhesivo que forma parte tamén desta campaña, por exemplo, na páxina web da Deputación da Coruña ou de Xerais ou da Mesa pola Normalización Lingüística podedes ver esta imaxe e outras semellantes, e pon "non hablaré gallego", non lle fagades caso. Faladio. É un rapaz escribindo "non hablaré gallego, non hablaré gallego, non hablaré gallego". En realidade, foron milleiros e milleiros e milleiros de copias de rapaces e rapazas escritas en numerosas ocasións de numerosos castigos. Carlos Casares, por exemplo, conta que él chegou a escribir milleiros de veces e que algúns aínda lle ficaron a deber, non? De "non hablaré gallego, non hablaré gallego". E, no adhesivo, eu quixen que se puxese o último caso documentado, que é do ano 2002. Aconteceu en Lubián, provincia de Zamora, administrativamente Castela e León, mas onde se fala galego de sempre. Non é que chegásemos aí un grupo, non, é que se fala ben de fábrica. Cando o galego portugués apareceu tamén ali en Lubián. E ali castigaron a un neno e a unha nena no ano 2002, século XXI, por falar en galego. O tema chegou ás Cortes de Castela e León, levou un procurador do PSOE, alcalde tamén da vila do Consello por moitos anos, Felipe Lubián Lubián, membro correspondente da Real Academia Galega, chamándose Felipe Lubián Lubián, como non ia ser alcalde de Lubián, unha persoa moi sensible coa causa do galego, levou nas Cortes de Castela e León, e o consejero de Educación dixo en sesión plenaria que el gallego para el recreo, como mucho, non? Que nin tan sequera, non, polo menos non o negan, mas, porque a parte dos veciños queixáronse, anos 2002, o caso máis antigo que temos destes, obviamente, as humillacións de moitos xeitos continúan. Non, vas a unha entrevista de traballo, e tú hablas gallego siempre, entregas o traballo á profesora de Bioloxía, es que en gallego, a lo mejor, yo non podo entenderlo, dando xa entender que che pode baixar a nota, e xa aconteceu, non sei se é un ano ou dous, na Universidade de Santiago de Compostela, non? A restra é longa. Comezamos entón. Bueno, moitas gracias pola conferencia tan poética e interesante, non? Pero eu, aparte de toda a dinámica social, me interesa moito porque, segundo Lacan, o inconsciente individual está estructurado como unha linguaxe. Entón, a miña pregunta é como, ainda que, de algún modo, os galegos se rexeite socialmente e, como ti ben dice, personalmente, o galego, en embargantes, estamos inmersos nel. É dicir, que a nosa vida é en rexeitamento ou menos, convive aí. Entón, a pregunta que te quero facer é como ves ti que pode influir, digamos, esta distorsión no inconsciente, precisamente, no noso inconsciente, xa non só colectivo, senón tamén individual. Sí, claro, gracias. Eu non adoro todas as cuestións da psicanálise, leo, vou a congresos, todo isto, algún estudo teño feito, mas tampouco son especialista nin son psicanalista, claro, entón, hai cousas máis técnicas nas cales non me atrevería a entrar. Mas collendo de calquera forma
terminoloxía lacaniana, digamos que o obxectivo de normalización lingüística é conseguir que o galego sexa a lingua do desexo, non? Mas para que sexa a lingua do desexo tamén ten que ser ten que facilitarse a posibilidade de que a utilicemos. Depende xa en cada historia persoal, aí hai que ir co outro termo lacaniano, caso por caso, non? A importancia de isto que di, el se canalizou 50 anos e nunca encontrou dúas persoas iguais, non? Entón, tamén nisto hai que ir caso por caso, que representa a lingua para cada persoa. Non é o mesmo para as xeracións máis castelanizadas que para as xeracións que tiveron o galego como lingua primeira, como por exemplo a miña, xente da miña quinta, porque na miña parroquia todo mundo falaba galego, e algúns agora fan como se viñesen de Chamberí, non? Que reconstruen a súa historia de vida. Obviamente hai algo traumático en todo iso. Iso non acontece sen restos, sen... Neste caso, sobre esa lingua que termina por aflorar, non, de mesmo cando non se quere, lembra-me unha historia tamén de represión que se repite moito. En moitos seminarios, como sabedes, moitos rapaces ian aos seminarios porque era o ensino máis asequíbel, non era porque houvese tanta vocación curil, e pois en moitos seminarios había a moeda, a cadeliña, que chamaban, que era como a moeda dun céntimo que pasaban para o último que falase en galego. Non era, tiña que conseguir que o de perseguidos e perseguidores, non? Conseguir alguén que falase en galego para pasarlle a moeda e que tivese o castigo que lle correspondese ao final do día ou ao final da semana, que podía ser un castigo pecuniario, por exemplo, Xavier do Campo, puxéronlle multas económicas e o grande escritor por falar en galego. Conta el que lle dixo o pai: pero ti fala ben, pero papá, se falo a mesma lingua que a ti, non teño diñeiro para tanto, non? Podían ser pecuniarias ou podían ser de outro tipo de violencia, como antes dixemos. E que facían moitas veces? Como os outros compañeiros se daban conta, beliscaban, e aí saía a lingua do inconsciente. Saía, non, a primeira lingua con palabras, coas palabras que fosen, coas que non sairían a calquera nesa circunstancia, non? Mais eu penso que aí tenemos que ir vendo efectivamente caso por caso. Porque, claro, efectivamente, o inconsciente estrutúrase como unha linguaxe, mas lembremos que esa linguaxe é sempre diferente para cada persoa, non? O alalán, que chama ele, a la lingua que se di en portugués, portanto, podemos adaptarnos nos tamén, non? E que iso, efectivamente, mesmo, que aí xa unha dimensión se cadra diferente, non? Acontece como moitos neofalantes... No fondo todas e todos somos neofalantes. Eu, aínda que a lingua da miña familia fose o galego, termino por ser neofalante porque era un diglóxico de, non, palabras que abandonaba, estruturas que abandonaba. Como dixía Ramón Otero Pedrallo, somos un país de conversos, e moitos neofalantes que lle acontece que comezan por falar con descoñecidos primeiro en galego, despois con persoas coñecidas, tal, coas amizades, e por último coa familia. E hai persoas, eu conheço moitas persoas con grande sensibilidade pola lingua e polo país, e que din: mira, eu falo galego sempre, escribo galego sempre, mas con miña nai ou con meu pai non fun capaz de dar o paso. Pois é algo totalmente... Non, cada unha sabe a historia que ten. Ou temos o caso de Virxinia Pereira, a muller de Castelao, non? Que tantas veces nos contaron tantas cousas negativas dela. Eu, a verdade, que estou moi feliz de que en Pontevedra se teña realizado la Monse Fajardo, o labor que realizou para coñecela, non? Porque, claro, unha muller que tamén se pasou ao galego, curiosamente xa, e foi, pasou a ser unha grande militante do galego, dicía que mesmo falaba galego sempre na Argentina, e unha vez que morreu Castelao, porque sentiu tamén a importancia de mantelo, en fin, tamén Virxinia Pereira como ilustre, importantísima, digna, exemplar neofalante. Se había alguna pregunta, perdón, ou comentario. Sí, non sei se xa erei viva desta, pero quería decir, decías, é un milagro que... Ai, perdón, podes falar un poquinho... Que o galego... Que é un milagro, non? Ah. Con todo o que lle pasou. Eu digo, o mellor me pegas, o galego sempre estará vivo, inda
que en Galicia non se fale nin o 1%, porque sempre estará aí Portugal e Brasil, e o galego é a cuna do portugués. Sí, o que acontece é que é un triste consolo. Xa porque, sí, efectivamente, académicamente, científicamente, é incuestionável que o portugués, o que se chama portugués, naceu no Reino de Galiza. Claro, se chegan a ter en Cataluña un Brasil, un Brasil. Xa quisera. Claro, efectivamente, non? E aquí hai unha política decidida para que continuemos de costas viradas. Iso é así. De vez en cando cun un pouquiño de narcótico, non? De, ai, mira, podemos... Si, sí, portugués, si sí, podedes ter portugués. Convocamos 4 prazas. Non? E a ver se... Non, para os... os de consciencia, os objetores de consciencia que dicía Ricardo Carballo Calero. Non, mas ser puro narcótico. En realidade, o todo o que poderíamos ter de potencialidade, de vernos no espello, non se aproveita. Mas é un triste consolo pensar iso. O que sí que podemos pensar é a enorme ferramenta que supón para a normalización lingüística. A normalización do galego ten unha serie de ferramentas que, por exemplo, en Cataluña e no País Vasco non teñen. E non o sabemos só nós. Sábeno tamén as persoas que queren acabar co galego. Sábeno tamén, vaya se o saben. E por iso non queren facilitar ou por iso se recúa. Non, cando eu era rapaz, na TVG votaban a Escrava Isaura. É verdade que dobrada, pero tiñas unha realidade brasileira. Botaban a ópera do Malandro de Chico Buarque, o filme con subtítulos. Podías ver unha serie de cousas. Había no 25 de xullo, no Día das Letras, había a fala e había actuacións de diferentes lugares da... Claro, cousas que nos libros de texto de lingua e literatura galega nos anos 80, durante uns cursos, había unha adenda explicando a situación en Portugal. Pois, canto acontecía isto, cousas que a día de hoxe... A ver, vanse conseguindo, sobre todo, grazas á forza do voluntarismo, do profesorado, mas non co apoio das institucións. Eu, por exemplo, fui un profesor de portugués, era de galego, tamén de portugués, en Caldas de Reis. O inspector, eu cumpría todas as normas para que se ofertase portugués o inspector, pedíndome cousas que non dicían a legislación. Tens que presentarme un informe dicindo nos próximos 4 anos cantos alumnos vas ter. Entón, iría unha bola de cristal. Non, eu preguntei no sindicato, mira, que me piden isto. Dille, pídello por escrito. Dixe, señor inspector, se me pode dar por escrito, autorizado. Mas claro, que acontece? Que é obstáculo tras obstáculo, obstáculo tras obstáculo. Nese centro onde había demanda xa non hai portugués, a pesar de que a demanda existe. Non, quero dicir, é cousas que o goberno galego podía facer e non fai nese sentido. Mas repito, triste consolo, é como se pensamos, en Puerto Rico a xente xa non vai poder aprender en castelán. Máis tranquilos que en Madrid falase castelán. Non, nos solidarizámonos coa loita de Puerto Rico, non? Coa loita boricua. Entón, esa cuestión. Mas iso sí, como tiven apuntas, aí temos unha ferramenta poderosa que podemos aproveitar. De millóns de habitantes. Pero, que pasa en Galicia? Eu son profesora. Din clase en Santa Comba. E cada vez que intentaba falar en galego e dar a clase en galego, os propios alumnos galego falantes me decía: profesora, por favor, en español, non nos destroces o galego. De que és profesora? Teño que conformar con ser neofalante, que a mí parece casi un insulto. Pero bueno. Neofalante é unha cousa moi linda. Aceptamos barco. Tes moita sorte de que es galego falante, pero os que somos neofalantes non nos coito. Sí, todos somos, como dixía antes, neofalantes nalgún grao. De calquera xeito... Escoitar estas cousas de as institucións, es que non sei que, que non sei canto, pero si son os mesmos alumnos que piden que fales castelán. Os alumnos tamén che pedirán que non lle fagas exame. É que lle poñas un 10. Bingo, entón, bingo. Claro, quero dicir, os alumnos... están, que lles ensinaron aos alumnos ao longo de... Herdamos unha débeda simbólica. Non é só o que herdamos. Que lle ensinaron infantil? Que lle ensinaron en primaria? Ensinaronlle, ai que ben falas, pois mira a tua lingua, ben tatatá. Non lle ensinaron nada diso. Veñen con toda unha mochila de prexuizos ao lombo. De que eles falan a lingua esta porque ainda non lles queda máis remedio. En canto poidan, vanse librar da mochila. Que me ensinaron a mí en primaria? Claro. Me facían en galego memorizar poesías, a min e a toda a miña xeneración. En bacharelato
foi unha tortura. Baixei a nota de selectivo por o galego. E logo na carreira decíanme que tiña moitísimo acento galego. E parecía que era un problema. Estudiei fora e foi o que pasou. E o que digo é, non nos temos que preocupar tanto do galego. Penso que é enfermizo. Xa sei que me vas botar a bronca. Non, cada un que pensou que... O latín englobaba moitísima máis xente, desapareceu. Pero o galego non desaparecerá. Sempre que este aí, Portugal e Brasil. Duvido moito que se castelanice. E mira que Brasil está rodeado de castelans falantes en toda Latinoamérica. Sí, é que a castelanización non funciona así, non funciona a nivel xeográfico. De feito, en Portugal teñ unha serie de anglicismos que no Brasil non existen. E a presenza do portugués, do inglés, perdón, en Portugal é moi superior que, por exemplo, no Brasil. Non vai por aí. A cuestión é que, claro, se pensamos simplemente como é unha lingua da que vai ficar un resto noutro lugar e aquí non pasa nada... Claro, pero eu falo de outras cuestións. Somos un 17%. Eu falo tirando para arriba. Pois, sí, o que pasa é que a mí non me serve de consolo pensar que un adolescente portugués pode falar portugués se resulta que eu non podo falar o meu idioma. A min de que me serve? Parabéns, genial. Claro, quero dicir, a cuestión é, eu polo feito de que se fala no Brasil teño que deixar de ter dereitos porque que vean que el gallego siga hablando en outro lugar. Non xo compro. Non xo compro, nin a nivel individual, nin como dignidade, como povo, non? Sabe, sempre presumí moitísimo en Barcelona, que é onde estudiei, de que tiña a liberdade de falar galego ou non. E, sen embargo, en Cataluña, tiña a obligación. Por qué? Porque o entendía, e inda que o destrozaba, valoraba moitísimo que eu intentara falalo. Cousa que non ocorre en Galicia. En Galicia, mal que nos pese, moitísimas veces me dixeron que falaba mal o galego, que non o intentara, que non o destrozara, que non sei que. Sei que é unha cousa cultural, é un complexo que temos, é mil cousas. Pero que non me gustaría nada, nada, é que pasara o que pasa en Cataluña. Que haya unha obligación de falar o galego. É unha responsabilidade porque se non desaparece, porque se non sei que. Eu estou moi tranquila. Ben, eu de calquera forma, claro, é que antes xa comentei, eu no meu día a día vou contar un caso particular. Tive un problema co coche. Eu pago o seguro. Pago religiosamente, non é que ande por aí sen seguro. Chamo, mire, perdón, pode meter un guindastre. Ni que me está hablando. Se me pode traer un guindastre. Hábleme en castellano. Mire, que eu falo galego, non tenemos atención. É como se me dixera, en italiano, en alemán, en francés. Eu estaba en Santiago de Compostela. Podo continuar a contar anécdotas. En Vodafone, coa empresa do gas, co banco. El documento este, é un documento privado, non, el documento este tiene que estar en castellano para que lo entendamos todos. Isto foi ainda este ano, 2024. Se é un documento meu, polo que pago eu. Non é quen máis o ten que entender. Non é, é así día tras día. Entón, claro, podemos dar a volta á realidade e colocar o oprimido como opresor ou imaginarnos que a situación é outra. Eu ante esta situación o que aconsello sempre é abrir os ollos e as orellas. É o mesmo que dixía Almeida Garret no século XIX, cando lle dixía aos deputados en Portugal para a legislación sobre o ferrocarril, sobre os camiños de ferro. Dixía, o que teñen que facer é ir no comboio, ir no tren. Vayan. E se coñecen, van ver os problemas que hai, as dificultades que hai, e van poder pôr solucións. Para as persoas que pensen que en galego xa se fai o que se quere, e o que non quere, porque non quere, animo a que se utilice con normalidade. Ollo, tamén non somos masocas, masocas lingüísticamente, pois cada un que fa o que queira. E o que poida. Mais non... Falamos galego porque nos sentimos gratos e gratas con isto. Porque eu, polo menos, ao dar o paso para o galego, descubrí moitas cousas da miña propia familia, da miña realidade. Foi case como entrar en Matrix,
Non só que, en vez de encontrar o deserto do real, encontrei-me unha serie de riquezas, culturais, musicais. De repente, paso a descubrir que un escritor que estaba enterrado en artes e non sei que. De repente, vexo que a través do portugués, que se accede, non sei... Que entrei un mundo, tanto no meu país como internacionalmente, que foi sorprendente, non? Por tanto, tamén, temos que saber as limitacións, mas tamén lle temos que explicar á xente todas esas cousas, todo ese mundo que nos abre o galego. Bueno, parabéns reiterados. Decías que unha das a represión, non? Imos a represión. Que a represión pois mandaba o reprimido, o deseo, o inconsciente. Ou a humillación, que a consecuencia de asumir, de corregirse, non? De enmendarse. Pero tamén algunhas veces a humillación, en vez de mandar, de ir a calquera deses dous sitios, mandaba o individuo á guerrilla a defender o seu. Bueno, vamos a ver, durante a época da represión dura, había moitos guerrilleiros do seu eu a defender o seu idioma. Cando veu a democracia formal, o gallego realmente deixou de ser reprimido. Non mandou nadie á guerrilla. Simplemente se lle quitou o oxígeno da súa subsistencia. Tú crees que esta forma democrática non contribuirá á pérdida de falantes? Creo que o dixeches que sí, con datos. Sí. A idea, de que o reprimido sempre volta, mas nunca volta igual, claro. Depende de cada caso. Hai persoas que, perante a represión, indo á cuestión, por exemplo, puramente lingüística, o que fan é adherirse, non? O represor, isto que xa sabemos moitas veces as vítimas de bullying, salvo que teñan, non, unha contorna para simbolizar, para falar, acaban sendo despois non? Perseguidores, adultos violentos, etc. Iso é algo que se repite. Pois hai outros casos, efectivamente, de persoas que acaban, non, mudando, tomando consciencia a partir disso. Depende sempre das nosas experiencias persoais, non son sempre escollas un pouco forzadas de cada persoa. O exemplo de Manuel María. Manuel María pasaba o que lle pasaba a tantos nenos e nenas, que unha vez que empezaban a escolarización, como eran galego falantes, e tiñan medo porque non sabían dicir palabras en castelán. El, por exemplo, non sabía dicir como ir ao baño, como ir mexar. E foi yo preguntar ao pai como se di mexar en castelán, porque non puden ir ao baño porque non sabía como dicir yo ao profesor. E claro, el, en canto entra na escola, pois non fala. Iso é algo que se repite. Mesmo hai un documental na televisión española nos anos 70 que dos nenos de Friol e das nenas de Friol, e di, prefieren callarse ou hablar con monosílabos antes que respondernos. Non? E ves un neniño que comece respondendo en castelán e depois di, ai, é que eu non sei dicir así, non? Que en canto falaba galego, voltábase locuás. Os pais de Manuel María preocupáronse tanto polo caso del que o levaron ao San Brais, que é o padroeiro das doenzas da gorxa. Ok, teño que pôr unha veliña que teño a larinxe un pouco mal. Que eu non creo, mas por si acaso, non? Todos os santos axudan. Especialmente San Brais. Levaron a San Brais con tan boa sorte, vese que San Brais é un santo bogosiño, porque Manuel María pasou a ser o escritor máis prolífico da historia da literatura galega. En canto puido soltarse no que lle viña de seu, teatro, ensaio, poesía, narrativa, novelas, contos, non? Iso dá para pensar. E sobre a cuestión da democracia formal, efectivamente, sobre todo, excepto momentos en que senten que o quieto se sente movido. Se os que queren acabar coa diversidade senten que se move un pouco, non? Como durante o bipartito, non? Que humildemente o que se deu feito, non? Mais temos aquí a Carme Adán e sabe tamén o esforzo que se realizou, non, para o ensino infantil, por exemplo, nas gales escolas de 0 a 3 anos, es que se les enseña aos niños el himno gallego e se les enseña a escribir e a ler en gallego de 0 a 3 anos. Se había un neno de 3 anos, de 2 ou de 1, ou un bebé que soubese ler e escribir e que soubese o himno galego, había que levarlo a Guinness dos récords.
non é xa, non, é, mas era o mundo ao revés. E saía nos xornais e nas televisións, non, é, unha señora foi portada en El Mundo dicindo: "Tuve que llevar a mi hijo a un campamento en Castilla y León porque en Vigo no puede aprender gallego, no puede aprender castellano." En Vigo no puede aprender castellano, ano 2008. Quero dicir, é o mundo ao revés, mas non tens capacidade para, non, porque é portada del mundo, Antena 3 repite, o outro tal repite, injustamente, non? Salvo neses momentos en que aí chegan a ser agresivos, non é decreto contra o galego, non sei que, o resto do tempo en xeral, efectivamente, é un narcótico. Non? O secretario xal de Política Lingüística, mostrando que ven da, que ten todos os dentes, non? Eu xa lle dixen a última vez que o vin, de que te ris? É que non o entendo. Non o entendo, é que de verdade que non o entendo. Xa, todos os datos mostran que se perden falantes. E aí, cun sorriso, repartindo coa chequeira, un pouquiño de diñeiro aquí, a ver se cala a boca, outro pouquiño por alá, non? E unha chequeira cada vez máis pequena, porque os orzamentos de Política Lingüística tamén son cada vez máis pequenos. A mí lembra-me un chiste que tamén penso que recolle Freud no seu libro O Chiste e a súa relación co inconsciente, unha psicopatoloxía da vida cotiá, mas que conta o Woody Allen no inicio de Annie Hall. Eu son moi mau contando chistes, de acordo? Teño que avisalo. Dúas señoras están nun restaurante de montaña e unha dilla a outra: "As comidas de aquí son merdentas. Non sei que facemos aquí, mira que son merdentas." E outra dille: "E ademais, as racións son tan pequenas." Ti merece dous adhesivos, que... a política lingüística que padecemos é iso. Por un lado é merdenta, é ruín, e por outro lado as racións son cada vez máis pequenas. Os orzamentos, ano a ano, son menos. Mas, no entanto, tamén temos que lembrar, e no libro conto varios casos sobre iso, resumidos, que cando morreu Franco, houve un período singular de represión democrática contra o galego. En canto en Cataluña, no País Vasco, pois ian introducindo os seus idiomas oficialmente, con dificultades, tampouco foi un camiño de rosas, con dificultades. Aquí comezaron a expedientar a mestres e mestras e alumnos e alumnas por falar en galego. Unha rapaza de Marín, María Luisa Lavandeira, por exemplo, dixéronlle desde o, desde a inspección, non lle corrixían o exame de matemáticas, nacou, co cal as implicacións que tiña eran evidentes, reclamou a inspección díxolle que non, que el gallego estaba bien para los mítines. Algo adiantouse, porque en 1918, cando se deron os primeiros mítines en galego, ían os caciques con bandas de música, coa garda civil, mesmo chegaron a disparar, por fortuna non mataron a ninguén, a gritar en castellano, en castellano. Pois mira, polo menos agora di esa señora que o galego servía para os mítines, mas que non servía para un exame de matemáticas. A unha profesora de dises en Rois, como moita xente coñeceredes, a Pepa Baamonde, medio ano sen soldo, sen emprego e soldo, por falarlle en galego aos nenos e nenas de cuarto de primaria, mentre se votaba o Estatuto de Autonomía. Non. En Baiona, dúas mestras. E así, unha serie, que a represión democrática. Aí é moi importante o papel que tivo a sociedade mobilizándose, reclamando, dicindo que non lle valía. Porque tamén aí hai que lembrar, eu comento no libro, como unha parte do piñeirismo, por exemplo, estaba contra eses mestres e mestras que usaban o galego na escola. Mesmo publicando artigos contra eses mestres e mestras. E aí, por fortuna, o sindicalismo nacionalista foi o que mobilizou, o que organizou e conseguiu que, polo menos, non tivéssemos unha situación diferente. Non? Iso tamén é unha historia que é sorprendente, como nos libros de texto, por exemplo, como non cadra, porque a historia é Franco mal, despois ben. Despois ben, ano 1980. 1980. Franco levaba 5 anos enterrado. Non sei se morto, mas polo menos enterrado. Ministro de Educación, los profesores que enseñan en gallego tienen una actitud fascista y deben ser repudiados y hasta sancionados. Iso de unha rolda de prensa, está recollido en varios xornais. O ministro de Educación. Mas como iso arde, como vou contar isto? Porque iso contar iso é contar que estamos nunha farsa, no fondo, non? Que, como ben dixo Pilar García Negro, concédese nos dereitos a condición de que nunca poidamos exercelos.
mas imos conseguir exercelos. A cuestión é manter, quero dicir, a chamás esa, non, non, non saiades pensando, ai, callón, dixenos que todo está moi mal. Dixen varias veces que hai motivos para a esperanza, eh? Hola. Hola. Buenas tardes y muchas gracias por esta conferencia magnífica. Mira, yo nací en Galicia, pero llevo toda la vida viviendo en Cataluña. He sido profesora durante 35 años. No se me obligó nunca a hablar en catalán, pero evidentemente hablar en catalán era un orgullo y se valoraba muchísimo en la sociedad el que se hablara catalán. Tenemos una TV3 que no es que sea maravillosa, pero desde luego infinitamente superior a todo lo que veo por aquí. Lo siento decir, pero es así. No, es verdad. Y tiene... yo lo que siento hacia Cataluña, siempre digo que no tengo el corazón partido, lo tengo absolutamente repartido entre estas dos naciones maravillosas. Pero a mí, ahora viene, si quieres, la pregunta o la aclaración. Yo nunca he acabado de... Cuando con los amigos lo hablo, me cuesta mucho explicarlo. Me cuesta mucho explicar porque allí la burguesía, los poderes, la gente que tiene, o sea, económicamente más potente, es la gente que reivindica el idioma. Es la gente que de alguna manera es abanderada del idioma. Y no quiero hablar de la derecha, de Convergencia, no, de Junts, sino que en general, la gente de la cultura, la gente... Mientras que yo aquí, ahora en los últimos años, sí que empiezo a notarlo, pero yo estudié en Santiago de Compostela Historia del Arte y no tuve ni una sola asignatura en gallego, ni una sola asignatura. Mientras que allá, yo veo que desde que llegué, que hace ya 45 años que estamos allá, se da en catalán, pues yo diría que el 90%, luego que lo hablen o no, la migración y todo esto, yo no estoy hablando de esto, pero que realmente las instituciones, los centros, los papeles que tenemos que hacer, eso, todo eso que has nombrado tú, está todo en catalán. Está todo en catalán. Lo puedes hacer en castellano también, pero está todo en catalán. O sea, las exposiciones, está todo en catalán. O sea, te diriges a Orange o te diriges donde sea y los papeles están en catalán. O sea, yo lo que veo es que también los hay en castellano, ¿eh? No, no digo que no lo haya. Pero que sí que hay esa valoración cultural que aquí me ha costado ver. Es como lo de la vergüenza, lo he encontrado genial, porque de alguna manera es como si sintetizara este sentido que yo siempre veo aquí, de, no tanto ahora, como de un poco de y hablo de la cultura, de las clases un poco, es como si lea, no sé explicarme mejor, pero hay una diferencia muy grande entre estos dos sentimientos que noto, ¿no? Estas dos maneras de verlo allá el catalán y aquí el gallego. Y nada, muchísimas gracias otra vez y nada, que haya suerte. A ti, moltes gracias. Sí, o motivo fundamental, a raíz fundamental é histórica. Tamén Castelao explica ben, no sempre en Galiza, non? De, efectivamente, de cando é o proceso de colonización de cada un dos territorios. Esa é unha clave. No noso caso, despois dunha etapa de esplendor medieval, non só o esplendor trovadoresco, que tamén o monumento tremendo, non, do século III europeo, que son as candigas de Santa María, senón que toda a documentación estaba con normalidade en galego, até que se produce un corte abrupto por motivos militares de conquista e invasión militar a fines do século XV. Non foi un recoñecemento de que os galegos dixésemos, ai, pois, vinde, ou ai, ou que houvese un concilio, un acordo, non foi unha cuestión militar, en canto en Cataluña, efectivamente, aínda que houve represión con anterioridade, ben, non sabemos, sobre todo, o único idioma diferente do castelán que teña uso escolar normal no século XVIII era o catalán, até que, efectivamente, coas decretos de Nueva Planta e todo isto, pois é arrasado. Decretos de Nueva Planta, ademais, que lembremos non só o que din os decretos de prohibición, senón tamén as disposicións secretas, non? Que se publicaron, penso que desde os anos 80, e que din que hai que erradicar o catalán de forma que surta el efecto sin que se note el cuidado. Que surta el efecto sin que se note el cuidado. Isto é do século XVIII. Isto é do século XVIII. É curioso tamén, dá para pensar, o feito de que o Estado español preséntase como unitario na discriminación ao longo da historia. Non, se hai na ditadura de Primo de Rivera, hai que acabar coas escolas, co inicio dunhas escolas en catalán, da posibilidade dunha oficialidade, coa mancomunidade, todo isto, pois entón acábase co catalán,
co vasco, co galego, que tamén a min unha cousa que me enfada, un libro de texto que tiña que traballar até hai uns anos, puña que a editora de Primo de Rivera prohibiu o catalán e o vasco. E xa prohibiu o catalán e o vasco. Entón, a colección de libros LAR seguiu publicando, se non o sabía eu, hai que ver onde. A Nosa Terra e a revista Nós seguiron publicándose periódicamente sen riscaduras. Aí non o sabía eu, pois que ben, que alegría, non? E que mesmo esta negación da represión. Mas son unitarios na discriminación, mas coidanse de ser moi unitarios no recoñecemento. Non, cando hai, mesmo que xa unha lei estatal, que a lei estatal di como hai que sinalizar os aeroportos, hai unha obra no Prat, vamos sinalizarlo de acordo co que di a lei estatal, onde ten que estar o castelán, onde ten que estar o catalán, onde ten que estar o inglés. Hai aquí unha obra no aeroporto? Non. Castelán e inglés, se ten que ser a mesa pola normalización lingüística que proteste, non, nunca son unitarios no recoñecemento. A listaxe é longa, no libro conto moitos casos, así non daría para falarmos de todas. É importante, efectivamente, a irmandade entre Galicia e Cataluña desde o século XIX, a receptividade, por exemplo, que tivo Rosalía de Castro desde o comezo, son cousas lindas que temos que coñecer. E como en momentos os ataques que recibían un recibían os outros. Por exemplo, no século, finais do século XIX, o catalán estaba moi maioritariamente erradicado da escola. Un profesor de aquí perto, de Caldas de Reis, que participou nun congreso en Barcelona e que escribiu varios artigos aquí defendendo a introdución do galego no ensino, pois recibiu ataques moi fortes tanto de revistas oficiais daqui, el Magisterio Gallego, como de revistas oficiais do profesorado oficiais, claro, do Estado, non? En Cataluña. Unha que dicía, te cometerán el error de enseñar en gallego, en dialecto gallego. Aquí non cometemos el error con nuestro dialecto, non? Un profesor que chegan, claro, eu non o coñecía, Xosé Sotocampos, eu non o coñecía, e a verdade quedei sorprendido con ese home, porque que chegan a chamalo a finais do século XIX, anos 70, 80 do século XIX, chegan a chamalo usted lo que es un independentista gallego. Claro, chamarlle independentista galego a un mestre significaba que podía perder o dereito, que podía perder o traballo, non había liberdade de expresión nin de opinión. E por último, sobre o que comentas, efectivamente é un dos grandes milagres do galego, porque ás veces caricaturizan, non, os dereitos nacionais e colectivos do pobo catalán ou do pobo vasco como cosa de ricos, non? Que é unha caricatura tamén, porque é interclasista, non? Que pasa? Moléstache que tamén haxa ricos, non? Que había que dicirlle a esa xente, mas din, non, es que eran cosas de los hidalgos, de la pequeña nobleza, de la burguesía, de la iglesia. En Galiza, que fixa burguesía? A escasa burguesía, e agora xa non tan escasa, que fixo e fai? A fidalguía, a igrexa. Eu lembro-me de ler un libro de historia da lingua catalá e dicía, durante o franquismo só tiñamos as revistas en catalán da catequese. Eu pensaba como na vida de Brian, é a segunda vez que cito a vida de Brian, tampouco é un... Lembrades cando meten a Brian na prisión e di, ai, este garda cuspiume. E dillo outro, que sorte tes que che cuspiu. Non, pois, é un pouco, porque nós non tiñamos nada diso. A Igrexa teña un papel terrível, terrível. Nos seminarios era o horror. De feito, cando no ano 64 se autoriza o catalán, o vasco e o castelán nas igrexas, non, a partir do Concilio Vaticano II, aquí prohíbese. E o Ministerio de Exteriores franquista envía unha carta ao Vaticano para dicir que de ningún xeito debe autorizálo. Porque di, literalmente na carta, que Galicia podría deixar de ser la hija fiel de España. A propósito, sobre iso, no ano 1965, fíxose a segunda grande manifestación en defensa do galego. A primeira é de 1910, que eu tampouco sabía, tamén quedei sorprendido cando traballei con ela para o libro. E participou tamén un mociño moi alto, chamado Castelao, que era un estudante de medicina, participou nesa. Na do 65 estaban prohibidas as manifestacións. Entón, que fixeron? Dicir que eran peregrinos, excursionistas, e que ian coa bandeira prohibida, a bandeira galega, non? Aí todos moi ben peiteadiños, peiteadiñas, cantaron o himno galego, foron despois a entregarlle un escrito ao arcebispo, como non podían dicir que era, a verdade que pois foi o 17 de maio de 1965.
En fin, nós non tivemos nada diso, mas efectivamente as clases populares non tivemos a partir dun certo momento da historia. Claro, na Idade Media sí que había grupos dirixentes que deixaron a cultura, que ben sabemos, mas a partir de aí foron as clases populares as que organizaron e organizan, que tamén despois significa, penso que teño que ir terminando, que pois cousas, por exemplo, como que aquí teñamos un sindicalismo nacionalista que xa é o primeiro sindicato do país, en canto en Cataluña, por exemplo, non se foi capaz de artellar unha cousa semellante, non? Tamén dá para pensar. Despois, coas dificultades que nós temos, porque temos unha forza social importantísima, e o que veo en Lisboa, os colectivos, por exemplo, en solidariedade coa Palestina, fican sorprendidos coa cantidade de manifestacións, de mobilizacións semanais que hai aquí. Non? E, en cidades como Vigo, reúnese moita máis xente que en Lisboa, como sendo unha convocatoria nacional. E iso por que é? É porque aquí hai moitos anos de movimento de base, artellando, creando, como a propia Semana Galega de Filosofía, que causa tanta admiración. Carlos, novos parabéns. Quería simplemente tres cousiñas moi concretas. Deixoche libertad de tempo para que non me riñan non a mí. Se banxo, me deixo. Non me riñan a mí nin aos demais. Primeira, falas de que o portugués está perto do galego. Quer decirche que habla castelao cada vez que pode, trae persoas de Portugal, de Lisboa, a falarnos do tema que corresponde. En cambio, notamos que cual é o problemiña que tiñemos aí. Notamos que en algún momento algún dos portugueses quixo facer a súa intervención en castelán. Obviamente nosotros opuxémonos, pero chega un momento en que tampouco vas a crear un conflito diplomático porque un señor de Lisboa se lle ocurra a ocupar a zona militarmente. Segundo lugar, quería decirche, que sabe lo mellor que a mí, porque tú leíche e conoces o pensamento de María Casares, que cuando no ano 89 foi a Buenos Aires a facer unha representación con a trupa de Aviñón, pois resulta que se atopou con o grupo galego que estaban ali, entre elas estaba Virginia Pereira, falle un comentario a Camus, dicindo, atopeime con a miña xente, puide falar galego, que é o meu idioma. A veces decimos que a xente ten oculta ese espírito, en cambio fixaron moi ben. E por último, quería que me comentara, ou que nos comentarais un pouquiño, que pasa con esa revolución vergoña occitana que tú veches aí unha referencia nun momento determinado. Creemos que se dices que entre o barrio de Madrid e o centro de... Falas, fixeches antes un comentario sobre a diferencia de que todos tiñamos que estudiar e, sobre todo, falar como falan os do centro de Madrid. Non che digo nada, non che digo nada, o que pasa cos parisinos que veñen a invadir as costas do Mediterráneo occitano e que chega un momento que, se non falas como eles, non lles vendes nada. Obrigado. Obrigado, eu. Pois non coñecía a historia esa de María Casares, anoteina, pareceme moi, moi linda. Entón, agradecido tamén por isto. Non vos asustedes, é un problema gástrico, se me poño a tosir moito. E do tema do portugués, ou ben son, digo que non é contaxio, porque agora hai que avisar, o outro día deu-me un ataque de tose, mirábame cunhas caras, e o portugués e o galego ou ben son o mesmo idioma, como defenden boa parte dos lingüistas e como todos os lingüistas defendían até o ano 1971,
ou ben son dous idiomas diferentes e os máis próximos do mundo. Non, esas son as dúas posibilidades que existen, aínda que teñan outras grafías. O mesmo Instituto da Lingua Galega, cando se creou, nun dos seus primeiros documentos, recoñece, di que unha das súas vontades é aproximarse ao portugués. O que acontece é que despois pasaron moitos temas polo medio, máis políticos que académicos. Máis políticos que académicos. Cal é o problema con Portugal, Brasil, resto da lusofonía? Pois algo semellante ao que acontece aquí, que a maioría da xente non sabe o que acontece aquí. Non, nós, a maioría dos galegos e galegas, cando van a Portugal, hai uns anos, aínda se falaba galego. A día de hoxe, cada vez menos. A cada día, máis galegos que van a Lisboa, por exemplo, falan castelán. Iso dá para pensar tamén. Entón, que acontece? Que a maioría dos portugueses están educados en que, como Portugal, portugués, España, español. Francia, francés, etc. E non comprenden nada, nin comprenden o que acontece con Cataluña, por exemplo. A parte da historia do que aconteceu, por exemplo, en 1640, non de como houve a revolta independentista de Cataluña e de Portugal simultánea, é que é un azar da historia que Portugal seja independente e Cataluña non. Se o Conde Duque de Olivares chega a tomar outra decisión, Portugal sería unha comunidade autónoma e Cataluña estaría hoxe independente. Non estaría o presidente de Portugal, non sabemos exiliado onde, ou sei, estas cousas, xa me entendedes. Mas desa parte da historia, ou, por exemplo, que o portugués, entre 1580 e 1640, tamén pasou por momentos de minorización e de proscrición. Nunca chegaron a bater, por exemplo, nos nenos, nas aulas, por falar portugués. Esa é a diferencia fundamental entre o galego e o portugués. Esa é a diferencia fundamental, e non lingüística. É que aquí houve unha represión que alá non houve. Que había entre 1580 e 1640, durante a chamada monarquía hispánica? Pois, por exemplo, non había teatro en portugués nin en Lisboa, era en castelán. Moitas obras xa literarias xa deixaban de ser en portugués. Por exemplo, hai poucos escritores que fosen monolingües en portugués, Antonio Ferreira, e dos escasos exemplos. Entón, esa parte da historia... Como as historias dos países sempre son moi interesantes ver como se conta. Entón, esa parte, e así non entende moitas cousas. E durante uns cantos anos, o ensino da literatura medieval galego-portuguesa comezaba con Xil Vicente. Iso deixaba fora todo o trovadorismo común. E iso fixo que, efectivamente, durante uns anos aínda o coñecemento fose menor. Hai 7, 8, 9, 10 anos corrixiuse. E no ensino equivalente ao noso cuarto da ESO, o primeiro que comezan a falar é da literatura trovadoresca. A Porto Editora, que é a editora máis importante de Portugal, comeza o libro de texto equivalente a cuarto da ESO, comeza cun texto que se titula Son o galego e o portugués a mesma lingua? E pois fala da Lei Pasandrade, quer dizer que aí falta formación do profesorado tamén nesa cuestión, en Portugal, en xeral, falta unha campaña de divulgación, de coñecemento, que é curioso, porque as institucións oficiais insisten en que son linguas totalmente diferentes, e todo isto, de acordo, pois se o son, actúen tamén en consecuencia. Fagan tamén accións en Portugal de divulgación desta lingua diferente, mas o que se fai é... Hai leitorados que teñen... 4 chicas para gastar, non está coordinado con nada, quer dizer, iso acontece en toda a rede de leitorados, de galego, que en realidad é un pouco para presentar que ti tes un leitorado de galego, mas a ver se non se enteran. É un pouco como as películas da saga de Harry Potter que emite a TVG, que se emite despois da medianoite, non? Pois é un pouquiño, temos que emitilas en galego, pero a ver se non se enteran, a ver se non saben que de Animais Fantásticos e onde encontrarlos nunca se emitiu antes da medianoite na TVG. Esa é a única televisión do planeta que fai algo así. Chega a ser un directivo de Telecinco, de Antena 3, ten os dereitos de Animais Fantásticos e onde encontrarlos. Emitio a medianoite e o día seguinte ese home está fora. Tens que botalo unha hora que o vexa a familia. Como vai xa a 5 da tarde, a 6 da tarde, a 7, non sei, que se eles saberán de programación. Mas fano de propósito. Todas as películas de éxito que mete a TVG son horario intempestivo, que tens que escoller ou non traballas ou non, exacto, e non vives. E todo iso serve efectivamente para furabolarnos esa vergoña.
esa vergoña que, en todo caso, cando falamos de Madrid, ás veces falamos de Madrid con todo cariño para xente de Madrid, non, mas tamén é curioso como no lo presentan sempre Madrid como o máximo, non? Como dixían os pícaros, la cumbre de toda buena fortuna, non? De que é mellor estar, ainda que sexa nun cubil en Madrid, facendo unha foto de TikTok, non? Unha foto para o Instagram, non sei que, parece que é un soño, en vez de poder estar no rural de Pontevedra, que parece que é... Iso tamén chama a atención ás veces, de como nos meten ideas na cabeza, que, pero se iso é racional, pensa un pouquinho, non? De máis... En outros lugares non pasa. O Antonio Costa, por exemplo, Antonio Costa, o primeiro ministro, até hai pouco, até hai escasos días, de Portugal, cando se debatía o tema da conexión ferroviaria co Estado español, el dixo, para nós Madrid non é o centro do mundo, non é a cidade central. A nós interésanos conectarnos con Vigo, conectarnos coa Galiza, que é a fronteira que xa se viu, ademais, co confinamento, que a fronteira máis importante, que máis movimento ten, é esta, non? É a parte dos motivos históricos. Antonio Costa dixo unha frase que efectivamente daría para... que habería que facer camisolas con ela, non para... que con todo cariño, eu teño amigos de Madrid, non teño nada contra Madrid, está moi ben ir ali ao Museo do Prado e todo isto, con todo cariño, mas o que é extraño é esa sobredimensión fantasmática, non? Esa sobredimensión que un pouco sempre cae a alienación, é como en Galicia llueve mucho. Non, vos vistes West Side Story, non, o de cando cantan a canción de América, é que non me lembro en que momento é, unha cousa que contan negativa de Puerto Rico e de San Juan de Puerto Rico é que vai calor. E pensas, carai, nun sitio o negativo vai calor, nun outro sitio o negativo é que chove. A cuestión é que non sexa o que o centro do imperio pois considere como ideal. Hola, boas tardes. Vamos a ver, cambiei aquí un turno un compañeiro, así que non me vou estender moito, aunque queria che comentar moitas cousas, pero bueno. Xa hai moitos anos que nos coñecemos de Santiago e eso, chamome Lourenzo e son de Arcade, agora Terra Liberada, con serio de eso, que diría o Xiu Nogueira. Bueno, non vou falar da ostra, que este fin de semana, a festa, é para distender un pouco. Sí. Bueno, estamos no presente, comentaches o pasado, que ese libro será magnífico, seguramente, ainda non tiven a oportunidade de lelo, pero enseguida me porei o asunto. Pero quería falar algo do futuro, e sobre todo recabarche a túa opinión sobre, porque aquí falouse moito, da fala, non da escrita, da fala. E a escrita xa tuvo as súas batallas tamén, non? No pasado, e eso, volvemos ao mesmo. E digo eu, xa que hai escaseza de falantes, non crees que sería importante, por exemplo, ter un día da fala, non só un día das letras, sino un día da fala, e onde, por extensión xa planetaria, pois eso, conectaríamos dende aquí con xente de Brasil, Portugal, e todo isto que se mencionou xa, non? Pero centrarse na fala, xa que é un gran problema que temos. Estudiar moi a fondo iso, porque non vexo que se estea facendo. E incluso eu pensei, eu tiño o meu propio proxecto, claro, individual. Eu pensaba, por exemplo, no 31 de outubro, creo que é, que foi cando finou Ricardo Carballo Calero, don Ricardo, e el tiña, bueno, tiña as súas ideas sobre o que xa se ten falado aquí, non? Do galego, portugués e todo iso, pero polo menos era un estudioso da fala, do galego a fondo, e é un lingüista que me interesa, non? O que admiro e coñecín moi brevemente tamén. Entonces, ese 31 de outubro, por exemplo, outra data, pero ocurre-se mesa porque ademais como desagravio, porque hai pouco tocaron unhas letras galegas, xuntouse coa pandemia e igual que ahora aquí, pois bueno, tivemos eleccións, eu que son un optimista, son un optimista, e contaba cun bipartito, non hai bipartito que valga, máis ao revés do outro, non? Bueno, nada. Que temos que chupar roda 4 anos, se non nos remediamos con alguna cousa destas. E eu creo que hai que estar moito na batalla e bueno, o da fala, o día da fala, a ver o que opinas. Gracias.
Ben, eu penso que esas cousas é interesante, que se falen, que se comenten, todo o que sexa sumar esforzos, penso que hai que polo enriba da mesa. Como di o proverbio, quen fai o que pode, fai o que debe. Tamén sempre temos que ser non conscientes da realidade, a partir dos bimbios que temos, facer o mellor sexto, que sexamos capaces. E concordo con que a fala é central, porque as linguas vivas, obviamente, son as que se falan, non? E iso sí, tamén, como dixes que falamos do pasado, quero dicir só que sempre que falamos do pasado, falamos do futuro. Iso tamén é importante. Despois, se me permites, aínda que non... No, na cuestión das eleccións, efectivamente, é un masaxo que un partido así como este continúe no poder, non? E por moitos motivos, pola lingua sen dúbida, o dano que supón Altri, por exemplo, para o medio ambiente, non? Que é unha cousa terrible, en canto a dereita democrática portuguesa, co propio presidente, por exemplo, Marcelo Rebelo de Sousa, se o coñece, un señor de dereitas, de dirixente do PSD moitos anos, foi arrincar coas súas propias mans eucaliptos. E dicindo que había que deseucaliptizar Portugal. Fronte a iso, nós temos unha dereita que ia dizer cavernícola, mas é insultar os cavernícolas, non? Efectivamente, é un desastre. Dito isto, tamén é certo que coa situación que temos no país, na miña opinión, sería difícil que fose de outra maneira. Nestes momentos hai que seguir sementando, seguir traballando, mas tal e como vai o mundo, moito me extrañaría, moito me brindaría se os resultados electorais fosen de outro xeito, porque o mundo nestes momentos vai para outro lado. O que é sorprendente, e non pasa no resto de Europa, é que un partido á esquerda dun partido socialdemócrata teña un de cada tres votos. Iso tamén é algo, porque temos que saber as dificultades que temos, mas tamén ver a objetividade. Ou ver, por exemplo, que non hai ningún partido nacionalista no Estado español que teña a porcentaxe de votos que ten o BNG. Iso tamén hai que telo presente, coas súas dificultades, limitacións, mas tamén con orgullo, non? Das cousas que colectivamente damos feito, das diferentes ferramentas, non? Cada un e cada unha onde se sinta confortável para traballar, para militar, mas tamén penso que temos que sacar peito do que facemos, porque ás veces coa emoción negativa do momento non somos capaces de valoralo. Ou en Vigo, non me lembro a porcentaxe en Vigo, mas claro que en Vigo, un partido, o único partido que fixe unha campaña monolingüe en galego foi o primeiro partido en Vigo, non? Que iso tamén di moito. En Vigo, onde... Podo contar unha pequena historia? Necesito tres minutos para esa historia. Unha das que conto no libro, a inicios do século XVI, en 1480, proíbense, a partir dese momento, os novos notarios e escribáns que cheguen, van ter que pasar a utilizar o castelán. A comezo do século XVI, xa unhas décadas máis tarde, dúas familias de non... Mira, de Souto Maior, que ben que preguntases ti, pois litigan por a propiedade duns terreos, non para traballalos, senón para ver os servos que lle teñen que dar os beneficios, non? Esas dúas familias litigan. E hai un testamento, o testamento de Dona Maior de Souto Maior, a ver se é verdadeiro ou é falso. Unha das familias di, non, as terras son nosas porque o testamento di isto. E outra familia di, as terras non son vosas porque ese testamento que presentades está en castelán. E vos sodes moi novos, e fixaste a falsificación porque pensades que antes se utilizaba o castelán, mas neses anos o que se utilizaba era o galego. Eu fixen aí un resumo, un xuízo de moitas, moitas, moitas páxinas, como podes imaginar, e van pasando testemunhas que xa son ansiás no momento do xuízo, e van declarar como era, cando eran novas, se Dona Maior de Souto Maior falaba o galego. E din, Dona Maior de Souto Maior non hablaba sino en gallego cerrado. Que isto é moi interesante tamén. A primeira vez que se utiliza a expresión gallego cerrado na historia non é para referirse a unha mariscadora, a unha servente, a un labrego, non, non. É para referirse a unha nobre. E din, e el notario, Alonso do Porto, unha testemunha tras outra, Alonso do Porto, que era Afonso do Porto, hombre, non hablaba e escribía, sino en gallego, pois era natural de Vigo.
é tan forte a prova de que tiña que falar e escribir en galego porque era de Vigo, que gañan o xuízo. E efectivamente ditamínase que o testamento era falso, non é como nun episodio de Sherlock Holmes, de Miss Marple ou algo así, ditamínase que era falso pola cuestión da lingua, porque os falsificadores non se decataban de que o castelán non levaba tantos anos imposto na escrita. Non? Penso que tamén é unha historia interesante. O libro negro da lingua galega é un pouquiño explicar que aconteceu para que pasase de ser normal a que a día de hoxe se nos din que é natural de Vigo, pois mudou o conto, non? Non serviría como prova no xuízo. De momento, as cousas mudan. Ou polo menos do centro. Polo menos do centro, sí, sí. Se é das parroquias de fora, o mellor, sí. Pero bueno, do centro, sí, non. É parte que aman, quero dicir, os resultados electorais tamén o mostran, Tamén o mostran moi ben. Esta idea de que ás veces din, es que los que hablan castellano, perdoe, vostede pensa que por falar castelán son cavernícolas? Pensa que porque falan castelán, o no ano 2009 ou 2010, era unha estatística aquí en Pontevedra, non me lembro agora a cifra exacta, ou sea, era unha de cada tres familias que querían ensino plenamente en galego. Hai unha de cada tres familias que falen galego en Pontevedra? Non. Que acontece? Que moitas familias castelán falantes non falan galego polo que for, pero queren o galego. Queren o galego, queren que os seus fillos e fillas teñan ensino en galego. E se ven as tanxugueiras podendo ir a Eurovisión, a pesar da fraude, van gastar 5 euros en votar. Non, e iso é importante. Persoas que no seu día a día... Isto mostra-nos tamén unha esperanza de futuro. Porque non é, agora falan castelán xa nunca máis van voltar. Non, non. Poden voltar. Poden facer o camiño de volta. Non é... E os inimigos saben que iso existe tamén. Boa tarde, enhorabuá de novo. Mentre relatabas na ponencia a situación actual do galego nos distintos sectores, falaches do Asis. Non que dentro dunha situación senón comatosa, pois grave, na UCI, sendo conscientes, non, da realidade na que nos atopamos. Entón, quería saber un pouco, dentro deses oasis que nos relataras, si como estaba un pouco de salvación, como si para xerar expectativas, non digo xa esperanza por non incomodar a Franco Berardi, poderíamos falar de cousas que poden parecer así un pouquinho máis como residuais, pero... Como ves, por exemplo, a música popular de grupos emerxentes falando nos últimos anos cantando en galego, que a influencia na mocidade creo que é moi importante achegarse por aí falando, claro, dunha xeración que precisamente a que está xa no pico no mismo. Entón, falar un pouquinho deses oasis para ter tamén non só o laio e a diagnose, sino tamén crear un pulo de... para arriba, e en concreto o da música popular en moitos xéneros, xa non só de antes, de raíz, de folclore, de folk ou de canción de autor. Moitas grazas. Sí, concordo completamente. Esta idea que antes dicía, non? De que dan aí por enterrado e aí sai unha man de medio, moitas veces cunha pandeireta, efectivamente, non? Vemos moitos oasis, vemos a coordinadora de técnicas e técnicos de normalización lingüística, temos aquí a expresidenta, pois facendo, tecendo rede continuamente, non? A pulso, vendo a xente que está sensível nos servizos de normalización lingüística en diferentes lugares, que é o que se pode facer a pesar de que cando os mandatarios ou mandatarias poden ser sensibilidade, é o máis habitual, cando non a teñen, que é o que se dá feito para resistir, para avanzar, non que ver a mesa pola normalización lingüística, cos adiantos no audiovisual, non que o Señor dos Anéis se pudiese estrear en Amazon en galego, foi grazas ao movimento social, non foi polo goberno galego que non moveu un dedo, un goberno galego que, por exemplo, podría facilitar que a Disney, a Warner, Look Internacional estreasen filmes en galego con algo tan simple como unha chamada telefónica, dicirlle, mira, eu paso xa do braxe que despois vai emitir a TVG, paso xa antes para que ti poidas emitila no cinema. Eu sei non en primeira persoa, porque cando fui un presidente da mesa, negociei con persoas desas distribuidoras e dicían que estaban dispostos a facerlo igual que en Cataluña ou que no País Vasco. E que pudésemos ter opción de escoller Dune, por exemplo, de velo en galego ou en castelán, que en quixese, a quen lle fai dano. E non levantan o teléfono sabendo que poden facelo, non? Claro. Entón,
Na música popular, efectivamente, Fillas de Casandra, Mondra, Tanxugueiras, hai tanta cousa linda, o que sí que sae a pesar de... Se na Radio Galega escoitas unha canción en galego, podes pedir un desexo. Se escoitas dúas, vai á lotería. No. Entón, claro, que isto é un grupo en galego, salvo que estea censurado, que tamén as listas negras son, existen na Radio e Televisión Galega. Rogelio Santos Queiruga, un ser de luz, non? Que é difícil que a ninguén lle caia mal, un mariñeiro que explica como vai pescar tal, vetado. Vetado pola crise dos pellets, porque dixo que efectivamente hai que cuidar o noso mar. Entón, o que debería ser merecente de homenaxe, vétano na televisión galega. Entón, e coa música, coa literatura, acontece o mesmo. Escritores e escritoras como Ledicia Costas, que está traducida a tantos idiomas que eu non sería capaz de enumerálos todos aquí, son máis que dedos nas mans. E algúns tens que buscar en concreto onde se fala. O último libro traduce onde está. Yolanda Castaño, das poucas poetas no mundo que vive de ser poeta. Porque vivir da poesía, eu chego a vivir dos libros de poesía, e meu Deus, non, non sei como estaría. E, de feito, en El País, non publicaron unha reportaxe hai pouco falando dela. Que non é só que se sorprendente por ser unha escritora en galego, é que non hai moitos poetas e moitas poetas no mundo que vivan diso. Ela vive de escribir en galego, e de participando en congresos, en relatorios, Entón, efectivamente, temos que sacar peito e estar orgullosos e orgullosas. Un problema que temos importante é que despois esa cultura volta nos traducida. Moitas veces voltanos, non nos voltan a nosa lingua. É como cando Néstor Rego fala en galego no Congreso e fala para todo. E hai que animar a todos os deputados e deputadas galegos e galegas e ministros e ministras de Galiza que falen en galego, porque xa que poden facelo, porque non o fan. Eu agora teño que dicir, Yolanda Castaño, eu non entendo. Digo Yolanda Castaño, perdón. Yolanda Díaz. Perdóname, Yolanda Castaño, todo cariño. Yolanda Díaz, non entendo. Na campaña electoral, nas campañas electorais, di que nunca se falou tanto no Ministerio de Traballo. Nunca se falou tanto, a páxina web continua estando en español. E aparte que está en galego, é traducción automática mal traducida. Non podes facer xestións, entón, de que me está falando? Tanto custa ter páxinas web en galego ano 2024? Por pôr un exemplo, ou se pode falar como ministra no Congreso, porque non está prohibido xa, por que non o fala? Non é máis esas cuestións, non é, efectivamente, como cando fala un deputado en galego, no entanto, vólvenos traducido. En Televisión Española emiten un debate no pleno do Congreso, en vez de emitiren con subtítulos, que sería o lógico, emiten o traducido, con traducción, con intérprete, filmes en galego, O que arde, que gañou un premio en Cannes, O corno, que gañou a cuncha de ouro de San Sebastián, de Donostia, iso, quero dicir, estar no top do top do top. En moitos cinemas daqui, a un filme rodado en galego, estrear no dobrado ao castelán. Entón, iso... Claro, temos esas cousas boas, mas temos as limitacións. Os libros, moitas librarías, nin distribúen novidades en galego. Eu pido que haxa consumo responsável, que cando vayamos comprar un libro, que compremos naquelas librarías de proximidade e que distribúen libros en galego. Porque senón é curioso, moitos libros, mesmo destas escritoras, que citei antes, ou Berta Dávila tamén, a magnífica Berta Dávila, que é algo así como a nosa Elena Ferrante, pois... que ás veces é difícil comprarlos na librería máis próxima, a pesar de que teñen recoñecemento internacional e de que viven de escribir en galego polo éxito que teñen as súas obras, non porque a Xunta colabore niso. É a pesar da Xunta. Hola, Carlos. Boa tarde. Parabéns pola exposición, teñoche que dicir que sinto moitísima empexa da túa fonética. Xa me gustaría a min falar como a ti. O relatorio leva por título O galego e o tempo do inconsciente. Falabas de inimigos da lingua, penso que hai que pôr nomes e apelidos. Entón, no ano 71, o Instituto da Lingua Galega
foi creado en teoría para a difusión e a investigación da lingua galega, pero o método que empreou, que no caso de recabar os datos pro ALGA, son de base dialectal e non etimolóxica. Unha lingua que carece de etimoloxía carece de lexitimidade histórica, porque non imos a orixe. O Dicionario Real Academia Galega, por que non ten entrada etimolóxica? Por exemplo, porque moitas das escollas, como ti dicías, son políticas e non lingüísticas. Afastamento do portugués, claramente, illamos o galego, entón a conexión precisamente que vai permitir precisamente esa proxección internacional, por moito que falen de Lei Paz Andrade, non é o correspondencia. No ensino, tamén hai responsabilidades por parte do profesorado. Eu estudei COU con todas as materias en galego, agás lingua e literatura españolas. Deu mi historia, alguén a que tin aludiche antes, Lois Obelleiro Piñón, Arte Francisco Calo Lourido, Que luxo. Sí, Lingua e Literatura Galega Enrique Gea, Manuel Lourenzo, Lois Bará, quero dicir, había un compromiso na época de Fraga, ¿eh? ¿Cuál legislación? Mas era a pesar de Fraga. Exactamente, malia él. No foro que ti administras, en que eu participo, vexo que proe moito cando falas da sintaxe. Eu moitas veces penduro publicación sobre sintaxe porque a sintaxe é a estrutura do pensamento. Ven do grego e sintaxe quere dicir con orde. A sintaxe en galego hai que explicarla en galego, non delegarnos do español. É un principio de subsidiariedade e de glosia, non bilingüismo, por moito que queiran vender. Como hai que artellar a materia? Moi sinxelo, vindeira semana hai unha evaluación de diagnóstico. Hai 80% vai avaliar a competencia escrita e somente o 20% a oral. Unha lingua antes que escrita e fala a orde dos factores altera o producto e o resultado. Por tanto, ou muda a situación do ensino e se produce unha actualización gramatical no profesorado ou mal imos. E o digo cho eu, fraco favor fai na normalización, porque comparado co ben falado, que ti tamén coñecerás, é como día e a noite. Entón, ten que haber un rigor científico na exposición da lingua e non pode ser aquilo de, non, a media do galego ten que ir como as demais materias, non vais a ser sospeitosa dalgo. O compromiso, se hai funcionarios da lingua e realmente non existe unha proxección, esquécete de que a lingua entón. Como punto positivo, non sei se sabes que se presentou unha memoria na Universidade de Vigo en outubro do ano pasado para a creación dun instituto da lingua que se vai chamar Seica IGAL. Instituto da lingua que se vai chamar IGAL, está pendurado na rede da Universidade de Vigo. Entón, eu creo no valor engadido. E, polo tanto, que non fagan o mesmo que o Instituto da Lingua Galega e se crean certos ámbitos, como pode ser tecnologías da lingua, pode haber un desenvolvemento tamén unha proxección do galego. O que quero dicir con isto que vexo que hai moito bandullo agradecido ou ollar cara a outra parte e non afrontar as responsabilidades. E iso tamén está no inconsciente. Mais nada, non quería tampouco. Graciñas. Obrigado. Sí, eu diría tamén, pois, efectivamente, que as institucións culturais galegas teñen que estar á altura da situación. E a día de hoxe non están. Ese penso que é un resumo claro. Ainda que hai moitas persoas con moita preocupación, con moita sensibilidade, iso ninguén non pode negar, e tamén sabias. O problema é que como tales institucións non están á altura. Non, que nun contexto como o actual, en fin, habría que estar noutro contexto de dar ferramentas á sociedade, de non limitar, por exemplo, o propio dicionario da Real Academia Galega, menos que un dicionario escolar en número de entradas. Hai xente que pensa que a palabra que non está no dicionario da Real Academia Galega que é unha palabra errada, e iso non é así. Non é así. Entón, aí penso que, por exemplo, sería un objetivo fundamental aumentaren e axeitaren ese dicionario, porque moitas persoas tomano como dicionario de referencia, o cal é lógico polo propio prestixio que ten a institución. Mas, claro, nun contexto como actual, no cal, por exemplo, están prohibidas materias en galego, hai anos, cando comezou esta situación de prohibición, a Real Academia Galega sí que, por exemplo, presentou, no seu momento, unha denuncia por esa situación, mas xa está. Non, quero dicir, nun contexto como actual, onde o galego está barrido das escolas, onde aí está prohibidas determinadas materias,
o que se espera é outra actuación, xustamente polo prestixio social que ten institucións como a Real Academia Galega perante a sociedade. E aí teño que dicilo que o narcótico funciona. Non, como moito é iso, unha vez ao ano, presentes unha estatística, non, e con iso parece que xa se cubriu o expediente. Non, miren, tal como está a situación, non é cousiña de presentar un informe unha vez ao ano. Hai que ter outra actitude proactiva, non, de colaborar coa normalización. E volvo a insistir, eu sei que hai moitas persoas con sensibilidade, con preocupación, seino, e sabias, mas como institucións non están á altura. E, quen dixo, neste propio libro, eu antes xa comentei que fixen o que puiden, mas é un momento que pensei, aínda de seguir nalgúns casos, mas nalgúnas investigacións, eu dixen, eu vou deixar claro no libro até onde cheguei, non? Porque hai, por exemplo, hai algúns casos, como as multas franquistas, onde é preciso ir arquivo municipal para revisalas. Iso eu non teño vida para facelo, non me dá. Non me dá, por moito que o tente. Aí que é preciso que as institucións culturais do país, Real Academia Galega, Instituto da Lingua Galega, Consello da Cultura Galega, que se poñan mans á obra. E quen dixo di outras cousas, efectivamente. E ese é o meu desexo de que iso aconteza. Mas, en xeral, as liñas de investigación non van por aí. O cal tamén di moito. Ben, xa nos pasamos, xa me están facendo indicacións dende aí, xa nos pasamos uns minutos, cousa que eu creo que é moi positiva, porque está claro que Carlos Callón provocou un debate intenso, interesante, magnífico, en todos os sentidos. A respecto dos dicionarios, eu como filólogo da lingua galega e do portugués, manifesto que tamén existen nas redes outros dicionarios, outras ferramentas, o de Estrabis, temos tamén o dicionario de dicionarios da Universidade de Vigo, e mesmo Di Galego, onde tiven a sorte e fortuna de traballar no seu día, porque isto provén dunha editorial, Querindo Edicións, que non desapareceu, por certo, e aí sí que hai etimoloxías das palabras. Bueno, mellor, algunhas podrían ser melloráveis, non? Pero sí que é certo que hai etimoloxía. E efectivamente, por dicilo de alguna maneira, o dicionario da Real Academia Galega, poderíamos dicir case que é ridículo, supoño que co tempo iso se mudará porque non ten sentido. A mí gustaríame facer unha reflexión, unha perspectiva diacrónica e sincrónica do que hoxe tratamos, sincrónica no sentido de que, bueno, unha realidade que palpamos os profes de lingua portuguesa tamén, e é que cada vez é maior o número de alumnos que se ascriben ás nosas aulas, superando con moito xa os de francés, co cal eu penso que é un feito positivo, incluso entre alumnado tamén adulto, porque me din que no norte da Galiza tamén cada vez hai máis alumnado da educación secundaria obrigatoria, da ESA, de adultos, que tamén se están ascribindo a lingua portuguesa. Gustaríame tamén ter falado da perspectiva diacrónica, de que nos pasa no futuro co portugués, pero iso xa vai quedar para outra ocasión. Dende a aula Castelao, agradecerche a túa presenza, son eu que agradezo. O teu relatorio, e a todos vostedes, por suposto, tamén por estar connosco. Esta noite lembren que pecha estas 40 xornadas de debate filosofía aquí en Pontevedra o catedrático de filosofía don Arturo Leite co seu relatorio O espírito e o tempo. Agardamos que podan acudir tamén. Moitas grazas. Obrigados.